Facemos historia. Un percorrido sonoro a través do tempo. Un podcast para quen gostan da historia. Unha viaxe no tempo desde Galiza e en galego. Episodio 21. Expediente Reis Católicos. Doma, nación e muchos españoles. España es una gran nación. Es la nación más antigua de Europa. Yo tengo muy claro lo que somos. Una nación, la más vieja de Europa, más de 500 años viviendo juntos. Pero no quedábamos y no creíamos todos que España era una nación, la más vieja de Europa, más de 500 años viviendo juntos. Boa tarde neste luns 16 de maio, cando nos dispomos a gravar un novo episodio de Facemos Historia. E si, escoitastes ben, a Mariano Rajoy. E hoxe falaremos de historia, como fixo el reiteradas veces en diferentes actos de campaña. 500 anos de historia, nada máis e nada menos, como o presidente lle gusta repetir, a nación máis antiga de Europa, ou a máis bella de Europa, que para el é o mesmo. Pois non deixemos só o presidente e viaxemos con el a Galiza de 1480. Sempre a lingua foi a compañeira do imperio. Antonio Nebrija, prólogo da gramática de la lengua castellana. Teño entre as miñas mans un libro que considero que a todos aqueles que lle guste algo da historia e fundamentalmente da historia de Galiza deberían ter como leitura obrigatoria. Esquecede o do obrigatorio, que aquí todo facemos por gusto, unha lectura altamente recomendable. Trátase dun volume colectivo coordinado polo historiador Isidro Duber e que leva por título Historia das historias de Galicia, publicada por Xerais e da que eu teño na man a segunda edición. Non sei se será moi habitual no mundo editorial galego atoparnos cun libro que xa está na segunda edición sobre a historia de Galiza. Vou referirme aquí ao capítulo do historiador Pejerto Saavedra titulado Os feudais entre dúas rebelións, a dos irmandiños e a das comunidades. El inicia así este capítulo que na historia de Galicia escribir sobre a época dos reis católicos ten algo, ou inclusive moito, de dangereux, de perigoso. E isto penso que fala do ámbito académico ou de cercano a el. Xa non vos digo nada se atendedes o que aparece nas redes sociais. Para mostra, mirade os comentarios a este vídeo de YouTube de onde saquei as palabras de Mariano Rajoy e que vos deixo a ligazón nas notas do episodio. Bueno, e non pensedes que isto dos 500 anos de historia da historia de España é unha invención de Mariano Rajoy. Outro día nunha coñecida librería vin destacado un libro de divulgación histórica e o tiñan ali porque parece que tamén ten unhas moi boas vendas. Era un libro sobre a historia de España. O interesante disto é que o libro titúlase Historia absurda de España, de Granada 92 a Barcelona 92. Aquí vemos tamén o dos 500 anos para referirse á historia de España. Que España es una gran nación y los españoles, muy españoles y mucho españoles. Muchas gracias. Ben, que ninguén se me enfade, que ninguén deixe de escoitar este podcast, mas aquí viaxamos simplemente no tempo e aproveitamos estas viaxes, como todas as viaxes, para facermos preguntas. Isto non é un Celta Dépor ou un Madrid-Barcelona. E aquí, tan como preguntan ás veces nas enquisas do CIS, non imos dilucidar se nos sentimos máis galegos ou españois indistintamente ou máis españois. Que haxa paz, que cada un se sinta como quiser, que aquí subimos a falar de historia. A ver, e por que pensades que Rajoy insiste tanto nesta idea de unha nación de 500 anos? A quen será debido isto? Pois, evidentemente, aos reis católicos. A Isabel, Sabela, como querades chamarlle, e a Fernando. Fernando e Isabel. Tanto monta tanto. Isto último, que a mí me fixeron aprender cando estudaba BUP, pois tampouco é certo de verdad. Parece que é unha construcción historiográfica. Isabel era a reiña de Castela, Fernando o rei de Aragón. Casaron dous reis, a reiña Isabel e o rei Fernando,
e uníronse dous reinos. Pois non foi así, porque mesmo cando casaron, ningún dos dous era rei, ni tan siquera tiñan asegurado o seu ascenso ao trono. A esta situación tan peculiar, tan nova, recibe o nome de unión dinástica. Non se está a falar de unión de dous reinos. Malia a incuestionable coordinación na actividade política no interior dos reinos e a evidente actividade conxunta exterior que levou a Castela a modificar as súas tradicionais alianzas internacionais, o que está claro é que os dous reinos mantiveron a súa independencia e a súa singularidade. Isto vese claramente a morte de Isabel a Católica en 1504, cando Fernando é afastado do goberno de Castela, que pasa a súa filla, Xoana, e o marido desta, Felipe, coñecido como Fermoso. Pois iso, tal como entendemos hoxe, non se pode defender se nos deixar levar polo forofismo futboleiro que Isabel e Fernando fundaran, alá por 1480, unha nazón chamada España. Agora, isto non é un demérito. Pasaron dun reino medieval a sentar as bases do que é o Estado moderno. Facemos historia. Unha viaxe no tempo. Mais, amigas e amigos, aquí entra outro punto de conflito. Non todo iba a ser unha maravilla e entramos co que Castelao deu en chamar como a doma e castración de Galiza. Isabel buscou en Castela impor a súa autoridade sobre a nobreza. O papel da Santa Hermandad, creada para garantir a orde e a xustiza, non só vaille permitir imporse sobre a nobreza, sino tamén controlar as vilas. O nacemento dun tribunal eclesiástico, o da Inquisición, controlada directamente por ela, vaille permitir reforzar aínda máis o seu poder. E poderá manter esta estrutura administrativa nacente co control e a intervención da economía, especialmente coa creación de monopolios. Con todo, é certo que a historiografía posterior foi idealizando, mitificando, enchendo de mitos esta acción política por parte dos reis católicos. Poñemos, por exemplo, a súa acción contra a nobreza. Si ben impuso o seu poder contra a nobreza, iso non quere decir que actuara para destruíla ou quitarlle o seu poder. Isto non aconteceu nin nos reinos de Castela nin Aragón, nin en ningún reino de Europa de principios da Idade Moderna. Tamén estendeuse a idea de que aquilo, a situación dos seus reinos, antes dos reis católicos, era o caos. Isto sí que foi unha grande labor propagandística xa dende os propios tempos de Isabel e Fernando. E a historiografía posterior, sobre todo a partir da crise dos Austrias, evocará o período dos reis católicos como unha época dourada dos reinos de Castela e Aragón. Que o que veña despois non sexa o bo que pensasen non quere decir que o anterior fose excelente. Por outra banda, se destacou, podemos decir valorativamente, exaxerouse o papel que tiveron os reis católicos na pacificación do reino. Para Galiza mesmo, deberíamos destacar os 2 anos da Revolución Irmandiña como 2 verdadeiros anos de paz e xustiza no reino. Hai tamén unha historiografía galega que enfoca e construe o relato histórico destes tempos dos reis católicos a partir da premisa da expresión de Castelao, a doma e a castración do reino de Galiza. Nun discurso parlamentar durante a Segunda República, onde se debatía sobre o proxecto de Constitución, Castelao, para referirse á situación da lingua galega dende o reinado dos reis católicos, colle e amplía unha expresión de Jerónimo Zurita e Castro, un historiador da corte de Felipe II. Naquel tempo comezouse a domar aquela terra de Galicia,
porque non só os señores e cabaleiros dela, senón todas as xentes daquela nación eran uns contra outros moi arriscados e guerreiros. Jerónimo Zurita. Unha expresión que Zurita aplicaba inicialmente ao control e a pacificación dos reinos, non só galego, e que Castelao aplica nese discurso a situación da lingua, vai ser utilizado xeralmente para explicar a submisión do Reino de Galiza á coroa castelá. Anselmo López Carreira, por exemplo, nunha Historia Xeral de Galiza publicada por Edicións A Nosa Terra, escribe o seguinte: desta forma, a partir de 1485, os reis católicos superaran os obstáculos que estes nobres interpuseran á súa política centralizadora, feita desde fora en beneficio da gran aristocracia castelá andaluza co beneplácito do alto clero galego. Como mostra da vitoria acadada, os reis viaxan a Santiago de Compostela en 1486. Esta pode ser a data simbólica da submisión de Galiza. Ben, seguiría a mesma liña argumental que a proposta por Castelao: domada, castrada, sometida. No proceso que comentamos de imposición dos reis católicos sobre a nobreza, Galiza ficaría sometida. Vexamos como escribe el. Paulatinamente, o que ata ese momento fora un país dotado dun alto grau de autogoberno vaise convertendo nunha simple provincia da Coroa de Castela, e a categoría de reino, que non se perde, fica reducida a un mero título carente de contido. A Doma de Galicia completábase con medidas político-administrativas. En 1480 introdúcense os gobernadores do Reino de Galiza, que actúan como vicerreis delegados do goberno central. Con eles chega a Santa Hermandad, institución policial moi mal recibida pola nobreza e que só logra impoñerse en 1483 grazas ao apoio prestado polo arcebispo Fonseca. Esta visión historiográfica da doma e castración do Reino de Galiza por parte dos reis católicos presenta moitas dúbidas que podemos seguir a través de Pejerto Saavedra na obra Historia das Historias de Galiza. En primeiro lugar, non podemos vincular os intereses da nobreza cos intereses de Galiza. E aquí non o digo eu, sino que o decían os propios irmandiños, que foron os primeiros en votar con B, largar, enviar fora da Galiza a estes nobres presuntamente sometidos posteriormente polos reis católicos. Claro que os someteron os reis católicos, mas estes nobres representaban os intereses de Galiza. De ser polos propios irmandiños, estes nobres terían desaparecido moito antes do ascenso ao trono de Isabel a Católica. Este relato de que o inimigo está fora do reino da Galiza, é un relato construído e justificador da situación interna e que non responde á situación real coa que saiu a nobreza galega do reinado dos reis católicos. É certo que Galiza vivía cunha autonomía de feito do rei de Castela, non só Galiza, senón outros territorios que nominalmente estaban baixo control do rei de Castela. A coroa trastámara era incapaz de controlar na práctica ao longo de todo o século XV o que estaba a acontecer no Reino de Galiza. E para que utilizaron os nobres galegos esta autonomía? Para crear estruturas orgánicas? Non, a diferenza do que ocorre noutros reinos, aquí nin había un ordenamento xurídico propio, ni os nobres estaban organizados con cortes representativas. A tarefa fundamental da nobreza neste século XV foi o espolio sistemático e as malfeitorías varias realizada dende as súas fortalezas. Por outra banda, non había unha unidade na nobreza galega, existía unha evidente división con loitas continuas.
A chegada dunha nova nobreza foránea, froito das guerras civís de fins do século XIV, van facer que a non ter base territorial teñan que buscar os seus rendimentos, os seus beneficios por todos os lados, xa enfrontándose a outros nobres, xa expoliando mosteiros e o estamento eclesiástico, xa cometendo todo tipo de malfitorías contra o resto da poboación campesiña ou urbana. E cando se dá o momento de unidade desta nobreza? Só cando se teña que enfrontar os irmandiños. A nobreza galega non se opuxo radicalmente aos reis católicos. Nos dous bandos creados na Guerra Civil pola sucesión de Enrique IV, o arcebispo Fonseca liderará o bando favorable a Isabel, fronte a un Pedro Álvarez de Soutomaior, que liderará a facción dos favorables a Xoana, apoiada dende Portugal. Mais a maioría da nobreza galega parece que non tomou partido inicialmente. Paradigmático pode ser o caso do mariscal Pedro Pardo de Cela, convertido nun símbolo da resistencia da nobreza galega contra os reis católicos e mandado executar por estes en Mondoñedo no ano 1483. Que cada quen teña os símbolos que quera, pero este mesmo mariscal Pardo de Cela fora o que recomendara ao conde de Lemos que pendurase dos seus carballos a todos os campesiños revoltados na guerra irmandiña, o que o conde de Lemos lle dixo que de carballos non se vivía. E dice el dicho testigo que al dicho tiempo Pedro Pardo Mariscal dixera al dicho conde que hinchese los carballos de los dichos vasallos, e que aquel dicho conde dixera que non quería, que non se habían mantener de los carballos, que si ellos hicieron el mal, lo pagarían. Preito Tavera Fonseca. Cousas do destino, Pardo de Cela participou na guerra de sucesión de Enrique IV no bando isabelino, un aliado da raíña católica. Será cando a raíña lle obriga a retirarse de Viveiro, cando a enemistade será manifesta. No fondo, parece que está máis presente a loita da monarquía contra a nobreza que unha pretendida defensa da galeguidade fronte á monarquía dos reis católicos. Mais hai un último acontecemento que nos leva a reflexionar sobre o papel da nobreza galega nesta primeira metade do século XVI. Viaxamos de novo a Melide, en 1520, de novo porque no episodio anterior estivéramos en Melide, alá en 1467, acompañando o representante dos irmandiños na xunta que deu orixe á revolta a Revolución Irmandiña. Pois en 1520 volve a ter lugar unha xuntanza neste quilómetro cero galego na vila de Melide. Esta vez non son os irmandiños, son os nobres galegos. A ocasión, a guerra das comunidades que se levantara no reino de Castela. Xa non estaban os reis católicos, ambos os dous morreran hai tempo. Quen reinaba agora en Castela e tamén en Aragón era o rei Carlos, e tiña que facer fronte ao levantamento das comunidades en Castela. Despois de anos de loitas, enemistades e enfrontamentos entre os nobres galegos, volven reunirse. Despois de anos de sometimento, de doma e castración, os reis católicos volven reunirse en Melide, agora sen os reis. O motivo: aproveitarán para unir as forzas, aproveitar a debilidade do rei castelán e marcar distancias e reforzar a súa autonomía? Non. Coordinaránse para evitar que a guerra das comunidades se expanda por Galiza, que renaza o espírito irmandiño, e presentaránse como os aliados da coroa castelá. Como vedes, a realidade foi un pouco máis complexa que o que se agocha baixo a lenda de doma e castración na época dos reis católicos. Se chegastes ata aquí, veredes que hai uns feitos históricos, contamos cunas fontes históricas e que existe unha riqueza interpretativa do que ali aconteceu. Nós neste podcast o que procuramos é facer unha viaxe no tempo e neste caso viaxamos ao século XVI. Facemos historia do século XVI, mas hai quen está máis interesado en facer historia de España ou en historia de Galiza. Non hai problema, facemos historia de España, de Galiza, das mentalidades, da sexualidade eclesiástica, económica,
do comercio podemos facer historia do que queramos e máis, amamos viaxar por todos eses campos que nos abre a historia. Para falar non hai cancelas e calquera pode falar do carácter nacional de España no século XVI ou do nacionalismo independentista do mariscal Pardo de Cela. Pódese ir incluso un pouco máis alá. O domingo 7 lía no xornal El País, nun apartado baixo o epígrafe Historia, la gran lucha por el Mediterráneo. Este artigo subtitulábano La realidad, pero también las alianzas entre España e Italia explican la historia de Europa en los siglos XIV y XV. La política, la cultura, el comercio y la religión entretejieron la relación entre los dos países. Como vedes, Rajoy quedábase curto. Para el país, a historia de España xa se pode falar dela dende o século XIV. Que dicir de Italia, constituído un Estado en 1870. O artigo facía referencia a un libro acabado de publicar, La guerra de los 200 años, Aragón, Anjou y la lucha por el Mediterráneo. No seu afán didáctico e aclaratorio, o xornal El País pode titular España, onde o historiador escribe Aragón. Pode mesmo responder as normas do libro do estilo do propio xornal. Mais que se fale de España no século XIV unha incorrección histórica, gústenos ou non nos guste, e que non apareza mencionado Aragón, silencia unha realidade histórica, premeditada ou non. Pasado mañana celébrase o Día das Letras Galegas, un 17 de maio, como cada ano, e o papel dos Reis Católicos ao que se refería a Castelao coa súa cita sobre a doma e a castración será importante. Mais isto é outra historia, ou a mesma, mas noutro episodio. Se gostas da historia, se pasaches un bo rato ouvindo este episodio, lembra que podes nos seguir a escoitar a través das nosas contas en Spreaker, iVoox ou ben en iTunes, na conta de Facemos Historia. Podes visitar o noso blog facemoshistoria.wordpress.com, onde atoparás as referencias deste episodio. Non dubidedes en vos suscribir ao noso podcast en calquera das plataformas indicadas ou a través da nosa canle de YouTube. Non te perdas a nosa cita semanal e, como non, se queres contactar con nós para calquera tipo de consulta ou suxestión, podes facelo a través do noso correo electrónico facemoshistoria@gmail.com ou da nosa conta en Twitter @facemoshistoria. Agradecendo a vosa atención, despedímonos até o próximo episodio.